As estreitas rúas, a ancha plaza, a casa, asómome ao balcón e deixo pasar caras coñecidas. Petan a porta e adiviño quen é polo toque do martiño. Que grande e fermoso é o mundo. Así falaba Álvaro Cunqueiro da súa casa, da súa cidade, Mondoñedo, lugar onde naceu, casou e viviu gran parte da súa vida. A súa vivenda, o número 13 da Praza da Catedral, é hoxe un lugar onde poder coñecer un pouco máis a miúdo a este escritor, emblema da cultura galega, un adiantado seu tempo que uniu a riqueza dos mitos de diversas culturas e lugares, coa vangarda máis radical, a Casa Museo de Álvaro Cunqueiro. O edificio, dividido en tres andares, acolle unha taberna e un punto de información na planta baixa. No primeiro piso, a sala sensorial. Configura un espazo onde adentrarse e coñecer a través dun audiovisual a obra máis coñecida do autor, Merlín e Familia. Xa no segundo andar, nunha sala afóndase na obra literaria de Cunqueiro. O último andar dispón de espazos máis recollidos que nos achegan a peripecia vital do autor nas décadas que habitou o edificio. A estancia, que mira directamente á praza e á catedral, lembra o seu entorno familiar máis próximo, o seu espazo de descanso, a súa familia e a contorna social onde desenvolveu o seu talento literario, creando algunhas das súas mellores obras, como a Merlín e Familia, Las mocedades de Ulises ou Escola de Menciñeiros.